pois xa lle contesto a ese rogo, non o imos a facer, entre outras cousas porque o que están vostedes a solicitar acompañando a unha asociación inexistente realmente, está inscrita pero é inexistente, non existe, é unha voceira do Partido Popular e agora tamén convertiuse en voceira do BNG, que ten un único obxectivo, impedir que se poida realizar o Nadal nesa zona. Non o van a conquerir, se poden poñer como queiran, non o van a conquerir, teñen a cidade en contra, aplastantemente en contra. Proba foron as sábanas brancas do ano pasado, que eran irrisorias. Pero ademais, sabe por qué? Mire, nós solicitamos a Xunta de Galicia, cando eu era concelleira de urbanismo, que se declarara Vic a zona do casco histórico de Bouza. Sabe que nos contestou a Xunta de Galicia? Pois contestou que non tiña a categoría para ser declarada ben de interés cultural. Solo faltaría que a Bouzas, o casco histórico de Bouzas, considere a Xunta que non ten os suficientes elementos para ser declarado ben de interés cultural e que se fixera coa Alameda de Vigo. Só faltaría, cando xa ten no plan xeral unha protección ambiental, porque o realmente importante de esa zona son as árbores e os elementos escultóricos que este concello coida, e coida moito. Polo tanto, oposición total deste goberno, total, ás manipulacións, as firme quen as firme. Non imos apoiar esa petición. Que o saiba a asociación inexistente de Vigo Centro, que naceu en contra do Nadal exclusivamente, e que o saiba o Grupo Popular, que firma esa petición, e o BNG. Vostedes cada día están máis perto. É algo habitual nesta cidade, xa se cargaron a un alcalde socialista e aprobaron un plan xeral especulativo. Eso é o que son vostedes.